A Fundación Otero Pedrallo distingue institutos de Porriño, Vigo e Negreira por difundir no ano teriano a figura deste intelectual. Otero Pedrallo concitou sempre as voluntades de todos os mundos, non? Tanto do mundo literario como do mundo político, de esquerda, de dereita, de centro, mentre viviu e despois de morto tamén, non? Celebramos, digo para todos os estudantes, o 50 aniversario da morte de don Ramón Otero Pedrallo e os 100 anos da publicación da Guía de Galicia, a primeira guía de Galicia aínda insuperada nos días de hoxe, porque fai 100 anos ninguén poñía en valor tanto o que é a paisaxe, o cuidado da paisaxe, a admiración pola paisaxe, e foi Otero Pedrallo, sin dúbida, fai 100 anos, o que o descubriu e o que nos lo puxo aí diante a todos. O xurado decidiu por unanimidade concederlle o Premio Galardón aos Camiños da Vida de Noa Rodríguez Muñoz e Sergio Laje, alumnos de bacharelato do Instituto Ribeira do Louro do Porriño. Valoraron neste traballo a calidade da imaxe, a coidada edición e a excelente documentación. Queremos que é unha maneira de que a figura de Ramón Otero Pedrallo non se esqueza e que esas novas xeracións sigan coñecendo a importancia da súa figura e todo o que fixo pola nosa cultura e por Galicia. Así mesmo tamén queremos agradecer ao xurado por valorar o noso traballo e tamén aos nosos compañeiros e a nosa profe que nos acompaña hoxe aquí. A segunda distinción recaeu en Un meniño naipelo no espello de 14 lugares, Ramón Otero Pedrallo e os seus veráns en Vigo, 1895-1901, dun grupo de estudantes do Instituto Castelao de Vigo. O xurado salientou a excelente labor de documentación e a implicación do alumnado. A nosa investigación armonizou un traballo de campo cun intenso labor de investigación para localizar os lugares que citaba nos seus recordos. Gustaríanos moito que o traballo pudiese consultarse para que as persoas interesadas pudiesen constatar os cambios tan grandes que se operaron na nosa cidade. Por outro lado, para nós supón unha gran alegría recibir este premio na súa quinta convocatoria e sentímonos moi agradecidos por este recoñecemento nun ano tan especial como é este ano teriano. A maiores destes dous premios acordouse propoñer a publicación na revista Trasalba, que publica cada ano a Fundación Otero Pedrallo, do proxecto presentado baixo o lema Alón, de Juan Mosquera Magariños, alumno de bacharelato do Centro Xulián Magariños de Negreira.